Estou dando unha min por as 4 horas. Bueno, por a Consellería do Mar. A fin de informar con detalle as cofradías de las extraordinarias derivadas dos fenómenos meteorológicos inesperados do litoral galego. Dende as cofradías é unha cuestión sincera nin a corto plazo. Que plante todos somos gracias a José Antonio por pensarnos a este salón que se apreció. E agradecervos a vos, patróns e patronas maiores, presidentes Os feitos para que tan pronto acabara que nos exija sobre os que podemos enfrentar as mortalidades para Bueno, hoxe convocamos aquí na Federación Galega de Cofradías de Pescadores a todas as cofradías que son titulares de un plan de xestión de marisqueo xeral para detallarles, para contarles as medidas que contamos hoxe onte no Consello da Xunta, un paquete de medidas que teñen un orzamento aproximado de 23 millóns de euros para este ano 2026. En este paquete de medidas destacan eses convenios de colaboración que vamos a ofrecerlle ás cofradías para poder asinar e para poder compensar económicamente ás persoas traballadoras, ás persoas mariscadoras que deben traballar nesa recuperación deses bancos marisqueiros, realizar labores tales como retirada de depredadores, acondicionamento do sustrato, vigilancia, son múltiples as labores que realizan as persoas mariscadoras para poder recuperar eses bancos. A Xunta comprométese a, en base a eses convenios, poder compensalas económicamente a través deses convenios coas cofradías. A maiores da compensación ás persoas mariscadoras, neses convenios tamén se contempla a posibilidade de que as cofradías que, debido á falta de venda nas súas lonxas tamén non van a ter ingresos ou non van a ter unha merma importante dos seus ingresos, tamén podan repercutir contra o convenio os gastos derivados da coordinación e cos gastos derivados de esa control, de que se teñen que realizar, dos traballos que se teñen que realizar nos bancos. E a parte da cantidade para as persoas mariscadoras e para a entidade, no marco deses convenios tamén se contemplan outros gastos para a recuperación dos bancos, como pode ser a compra de semente ou outros tarefas que non poida realizar as persoas mariscadoras, como poida ser un arado mecánico. É importante tamén resaltar que estes convenios de colaboración van a dar pé a que os traballos que se compensen as persoas mariscadoras poden ter un carácter retroactivo, é dicir, aínda que vamos a traballar con elas e lle vamos a explicar ahora mismo como temos que traballar para asinar eses convenios canto antes, aquelas cofradías que xa teñen realizado traballos, que as persoas mariscadoras xa baixaron a playa a traballar na recuperación dese banco, van a poder verse compensadas, esas persoas mariscadoras, polos traballos xa realizados. Creo que tamén é moi importante deixar ese extremo claro. A parte dos convenios de colaboración, tamén se prevé unha partida de 1,5 millóns de euros para repoboación, para compra tamén de semente, a través de outros instrumentos distintos do que o convenio de colaboración, e tamén se contempla unha partida de 2 millóns de euros para reforzar proxectos de regeneración, proxectos de conservación da biodiversidade a través do reforzo do medio propio, do encargo ao medio propio que temos, e sobre todo están centrados esa partida na recuperación das zonas de libre marisqueo. Estes convenios, estas medidas, o paquete de medidas, teñen sobre todo o obxectivo de recuperar os bancos, ese é o obxectivo principal, recuperar durante o tempo necesario, traballar para esa recuperación, volver eses bancos productivos, e para iso fai falta un doble compromiso, o compromiso da Administración, que está creando este instrumento, está achegando os fondos necesarios para poder materializalo, e o compromiso do sector, que lles explicaremos en estas medidas, e que non dubido
que o sector estará ao mesmo nivel que esta Xunta e contaremos con todos eses traballos e todo ese esforzo, porque, como vos digo, é un esforzo dobre, un esforzo de todos, e entre todos debemos traballar para que o marisqueo sea un sector estratégico como é ahora mesmo para Galicia. Normalmente unha persona mariscadora traballa sobre 4 horas ao día e traballa unha media de 10-12 días ao mes, aproximadamente. Considerando que ese o tempo que se necesita baixar a traballar, nos dá un montante de 48 horas ao mes para poder realizar estes traballos. Bueno, pois se unha persona participa ese máximo, 48 horas ao mes, pois a retribución, a compensación que se lle podía dar desde a cofradía en base ao convenio sería de sobre 700 euros.